A aldea de Alba en Palas de Rei volveu a súa época de maior esplendor. Retrocedou os anos 40 e 60, tempos de frenesí na actividade de vida do campo que se palpaba en cada recuncho desta aldea palense. Todo mundo debería de pasar por aquí. Todos temos aínda vivos, os que estamos da certa idade, temos aínda vivos dentro o que foi a aldea de verdade, a aldea chea de xente, a aldea viva. O Son da Aldea celebrou a súa sexta edición e fixo con 400 persoas participando no roteiro teatral que transcorreu polas aldeas de Alba e Santo Xusto. Ao chegar a sexta edición podes afirmar que está consolidado, e máis non só xa pola xente que participa, senón tamén polos actores e actrices que van medrando ano a ano e vas incorporando aldeas novas. En grupos de 8 e dirixidos por un guía. Cada guía leva unha chapa grande como esta, e sobre 30 persoas van en cada grupo, vale, máis ou menos. O público viviu en persoa 16 episodios diferentes da vida dourada de Alba, cunha posta en escena de luxo, como estes autobuses 260 chegados de Silleda, dos que apenas quedan. Queda un poquinho, sí. Ten a nosa empresa uns cuantos, pero bueno, xente que lle guste isto, ten que lle gustar isto, vivir o que é a tradición de vello. Cos camiños da vida como tema principal, os que che marcan a vida, ás veces non desexados, como por exemplo o casamento con todos os preparativos previos. Moitas veces no rural, e na cidade tamén, pero bueno, no rural estaba moi marcado o feito de que non podías elixir ti o matrimonio, senón que viña imposto pois pola clase de familia que era a moza, non? Da que era a moza. E os camiños máis gloriosos onde despois dun duro día de traballo, a música, comer e beber eran un dos grandes praceres da aldea. Pois un pouquiño de queixo da Naviza. E un pouquiño de pan. En definitiva, un viaxe no tempo interpretado por uns 100 actores e actrices, veciños de Alba e das aldeas de Santo Xusto e Vilafouce, moitos deles testemunhos daquela historia, que aquí interpretan tras horas de moito ensaio. Bueno, hai que ensaiar, claro. Pero fano con moito gusto, conseguindo que moitos lembren estas vivenzas e outros, como as novas xeracións, as coñezan. E é que ese é o obxectivo desta iniciativa que busca revalorizar e recuperar as raíces do noso rural e que cada ano vai a máis. A maioría da xente repite, porque pasa moi ben, disfruta, despois o espacio natural que hai son preciosos, camiños que non se transitan por eles e que ves, dis, que belleza. Hai xente que ven de visitante e ven vestida de época, que eso cada ano vamos logrando cada vez máis, pero bueno, ainda está a cousa un pouco floja, pero cada ano ven máis xente vestida. Adela foi unha delas. Pois depende de anos, depende de anos. Hai anos que sí, hai anos que menos. Eu este, o manteliño este é portugués, como vedes. Pero como eu son, creo que Galicia e Portugal son máis ou menos a mesma cousa, pois traio o meu manteliño portugués. Máis caracterizacións, máis escenas, máis xente, máis actores e actrices. Son de Aldea goza de moi boa saúde e xa pensa na próxima edición para amosar o orgullo de ser de Aldea. Emoción.